e logo os pintamos con rotuladores. O pau azul se chama Mikado. Solo se pode pintar un pau. É o emperador de Xapón. O mandarín é o pau amarelo. Hai que facer 5, os pintamos con rotuladores. O pau naranja chámase Golfe. Son 5 paus. Este pau chámase Samurai, é verde e o pintamos con rotulador. Este pau chámase Culi e o pintamos de vermello. Son 10 culis. Para ver quen me toca empezar, hai que botar as sortes. Pinto, pinto, cagaradito, teño unha vaca de 25, teño un boi que sabe arar, a mí sabe tropical, cara tamén redonda, esa nena que se esconda. Le tocou Eloi, entonces Eloi tiene que coller os paus e tiralos de repente. Escoge Eloi e despois los tira. Quedaron así. O que botou os paus ten que o botou e lle toca o seguinte. O seguinte ten intentar coller un pau sin mover os demais. E agora, como moveu os demais, se queda con el. E pasamos turno. Si colles un Mikado ou un mandarín, tes dereito a coller os demais. Apunta para aquí. Na cara. Gaña o que consiga máis puntos. O azul chámase Mikado e vale 20 puntos. Este pau se chama mandarín e vale 10 puntos. 5. O pau 11 vale 5 puntos. É laranxo. Pau samurai é de cor verde e vale 3 puntos. O pau culi é de color vermella e vale 2 puntos. O pau azul é máis vale porque chamábanlo como o emperador de Xapón e por eso vale 20 puntos. Que soltar os paus de repente. Ai, que lle romperon. Pintamos de azul o pau Mikado. 1,
vale 20 puntos. Primeiro pintamos de azul un pau que se chama Micaro. Se chama Micaro porque é o que máis puntos vale. É operador de Xapón.
O pau naranxa se llama... No, o pau laranxa. Naranxa... Empeza. O Pau naranxa chámase mandarín. E son 5 paus. pau laranxa non se chama mandarín, chamase bonce. Empeza outra vez. Espérate. Valentina, arrima.